Imos debuxar un balón de fútbol. Oh non, está roto. Preciso un lápiz novo. Non aquí. Wow, atopeino. Rematado. Agora debuxamos un uniforme. Como se ve un uniforme? Guai. Wow! Este é un lápiz máxico. Yupi. Agora debuxo un traxe de superheroe. Feito. Guai. Sim. Genial. Ciao, Pikachu. Quero unha Google Machine. Wow, imos debuxar un pouco máis. Wow! Oh, non, meu lápiz. Agora teño que pensar con máis cuidado. Imos ao mundo real. Creo que isto é un centro de xogo. Viva! Oh. Sinto moita fame. As froitas e a hamburguesa están chamando. Un de cada. Hola, hai alguén aquí? Quero un burger, por favor. Hola, só entra un minuto, por favor. Hola, hai alguén aquí? Quero pedir algo. Hola, tomarei o teu pedido. Hola, señor. Podo ter un plátano, por favor? Está bem, estará feito num minuto. Goza. Oi. Espera un minuto, é comida de xoguete. Teño fame. Oh, o meu lápiz máxico. Teño que atopar o meu lápiz máxico. On. Non está aquí. Genial. Pensei que o perdera. Wow. Isto é xusto o que necesito. Imos debuxar unha hamburguesa. Genial. Feito. Está delicioso. Estou aborrecido. Quero xogar unha palabra amiga. Quero algo que se pareza a isto. Rematei. Wow. Este será o meu novo amigo. Yupi. Hola, Dino. Sexamos amigos. Oh, non. Que estás a facer? On. Teño que deter o lume. Quick! Rápido, rápido. No. Genial.
lápis para debuxar a miña saída. Ai, non! Vaya aventura. A policía está vindo. Que fago con todo isto? Estás listo, Alex? É hora de marchar. Vaides, que quarto tan limpo. Sí, papá. Imos. Yo teño unha idea divertida para a miña arte. Imos divertirnos. Chola e Iván. Queres que che debuxe un retrato? Estou apurado, pero está ben. Sé rápido. Queda quieto. Oh, está ben. Está ben. Sí. Dasha, xa está. Xa case está. Apura, apura. Xa está. Oh, en serio? Aquí tes. Que? Non son eu, non si. Só é unha broma. Iván, é divertido, mira. Oh, sí. Que cara máis divertida. Teño que irme, grazas a Deus. Adeus. Vaya, Dasha, gústame moito o teu debuxo. Podes facer un retrato de min, por favor? Por que non? Imos facelo. Chola, María. Queda quieta, por favor. Está listo. Tachan. Que fixeches? María, só é unha broma. Mira, é divertido. Que cara máis divertida, grazas, Dasha. Espero que che guste. Chola, aboa. Queres que te debuxe nunha foto? Eu. Está ben. Queda quieta. Está ben, Dasha. Non te movas, aboa, case está listo. Estás preparada? Sí, sí, ensínamo. Mira isto. Ei, non son eu. Pero aboa, é unha broma. Unha broma. Broma divertida. Grazas, Dasha. Teño as mellores bromas. Hola, Dasha. Hola, Batman. Ei, podes debuxarme, por favor? Está ben, por que non? Queda quieto, Batman. Está ben, desculpa, Dasha. Por favor, non te movas. Tachan. Non se parece a min. Sí, só é unha broma. Oh, unha broma. Isto é para ti. Dasha, saquemos fotos divertidas. Gran idea. Da miña quenda. Dicese. Ya.
Yupi. Que cara mais divertida. Non teñas medo de ser divertido. Desafío artístico. Verde. Amarelo. Azul, vermelho. Wow. Ovos cheos de pintura. Que variedade de cores. Vexamos o que temos aquí. Amarelo, verde e azul. Oh, yes! Oh, cores brillantes. Gústanme moito estas cores. Vermelho, morado, rosa, verde e laranxa. Encántanme o amarelo e o azul. Amarelo e azul. Yes! Wow! As minhas cores favoritas. Laranja, vermelho, branco. Ei, rapazes, estades preparados para o desafío artístico? Agardade, primeiro temos que cambiarnos de roupa. Está ben. Wow, gústame este truco. Necesitaremos isto. Wow, genial. Estades listos para o desafío artístico? Sí. Let's go! Woohoo! Wow, wow. Fantastic. Zamiña, Kenda, morado. Okay. Verde Let's go! e azul. Ajá. Probemos isto. Laranja. É hora da minha assinatura. O meu cadro chama-se Amor porque puxen o meu amor nele. Excelente. Oh, yes. O meu cadro chámase Felicidade porque debuxar faime feliz. Excelente. O meu cadro chama-se Diversión porque paso moi ben. Excelente. O meu cadro chama-se Excelente. Excelente, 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 excelente,